Fai moitos anos o meu marido foi a competencia, compramos un ramo de rosa. Chiño, non, a mí isto parece moito mal. Wise men say only fools. Se entrar en Lilas Floristas, un día normal, tanto no Ensanche como no Castiñeriño ou en Boisaca, é un non parar estes días, ca antesala de San Valentín. Así, bueno, ainda ten boa cara, Carmen, moi boas, Carmen. Non nos queda outra, ter boa cara, moi boas días. Bueno, hoxe é o día de radio, que tamén podemos agasallar se coñecemos algún locutor ou locutora, pero mañá é o día de San Valentín, día do amor, e como pon por aí, unha flor, unha rosa, é como fala o corazón, a linguaxe do corazón, non? Exactamente. Que é moi poético, pero é certo. É certo, claro, exactamente, día do amor, claro. Bueno, nótase no día a día en Lilas Floristas de que estáis San Valentín. Si, notase, si, é un día especial do ano, notase. Hai moito enamorado, gracias a Dios. Afortunadamente, moito enamorado. Afortunadamente. Enamorada, que tamén Hombre, isto claro, é... enamorado tamén, que ahora tamén xa vai crecendo as mulleres regalan as rosas aos maridos tamén, e aos novios tamén, xa vai crecendo, Somos fiéis a rosas, somos fiéis a algo concreto? Seguimos sendo fiéis ás rosas. Sí? Sí. Rosa vermella, temos por aquí un montón A de... vermella Sí, que ¿no? sí, É un clásico, pero... É un clásico, pero funciona a toda a vida. Bueno, ramos? Si, ramos de unha unidade, de 2, de 3, de 5, de 6, de 12, de todas. En Lilas Floristas dan un toque máis, porque hai peluches, hai chocolates... Bombóns, sí, peluches, rosas preservadas, Ajá. orquídeas, que tamén se van vendendo bastante ben agora por San Valentín. Temos de todo, aquí servimos de todo. Tedes un horario especial nestes días ou...? Si, non cerramos ao mediodía, estamos de 9:30 a 9. De tute, de 9:30 a 9. Aberto, despois dentro traballando. Despois aquí por certo, sempre hai algún despistado. Mira que hai horas para vir, para escoller, para decir, Carmen, prepárame isto, pero temos o 24 horas. Claro, aí temos a 24 horas para o despistado, que non se lle olvide. Que hai, temos que hai. Claro, que Mira, hai. Bueno, pues ten que haber, eu que sei. Despistado ou un namoramento que surde así no momento, pois... Tamén, claro, exactamente. Aí temos as 24 horas que poden aí coller, que está chea tamén. Bueno, oye, como vai ese dispensador? 24 horas, funciona? Moi ben, sí, funciona, estamos contentos, sí. Sí, porque claro, a ver... xente que se olvida, claro, aí está de noite, os domingos que non traballamos, que bueno, traballamos no Castiñeriño, pero aquí non, e a xente a veces é máis incómodo, entonces aquí, claro, está moi a man, gracias a Dios. Hai días así, días ou horas de maior madrugada, pode ser aí de cara a fin de semana? Sí que é de madrugada, sí, porque temos la... Claro, está no móvil sí que vemos a que hora compran, teñen hasta a veces ás 5 da mañá, Bueno, vouche preguntar a última, Carmen, para que sigas. En casa de Ferreiro Cuchillo de Pau, ou sexa, en San Valentín mañá hai rosas... Regálanche rosas? Sí, claro, hombre, claro. É que a mí me gustan, a min... Digo, como estés todo o día, además, pero eso non... Fai moitos anos o meu marido foi a competencia, compramos un ramo de rosa. Xiño, non, a mí isto parece moito mal. Sí, a competencia. Aí, xiño, non, isto parece moito mal. Ti, coche, prepara un ramiño de rosa e traes ti mismo. Sí. Atención, atención para este ano. Sí, claro, non, xiño, non, ti traes máis ti e traes como sea. Bueno, despistouse. Horario ampliado, Lilas Floristas, estamos no Ensanche, concretamente onde? Coméntanos a gallena que estamos, a rúa na que estamos. República Argentina, 41 esquinas, Santiago de Chile. Eso mismo. Tamén no Castiñeriño 1, enfrente del Corte Inglés. En Boisaca, exactamente. Lilas Floristas, imprescindibles en todos os días do ano, pero especialmente cando cadran estas datas de amor, de San Valentín, Lilas Floristas segue estando aquí. Grazas, Carmen. Nada, gracias a vos. Wise men say only fools rush in.